Aínda que a porta pechada, o Concello da Pobra non para de traballar. Ás xestións derivadas do estado de alarma súmanse algúns procedementos ordinarios como a emisión de documentos solicitados polos cidadáns. No caso de ser urxentes e non poder tramitarse por vía telemática, poderán recollerse de xeito presencial. De todo o estado de alarma, como xa supoño que a maior parte da ciudadanía sabe, a atención no Concello telefónica, si se pode recoller algunha cousa no registro que sexa de maneira presencial. Hai xente no registro todos os días, unha persoa no registro todos os días, pero solamente se vai abrir a porta para recoller papel ou algo material cando se considere urxente e imprescindible. Se pode aprazar, se aprazará, e se pode facer por vía telemática, pois por vía telemática. As consultas relacionadas co resto de departamentos atenderánse telefónicamente. O Concello sigue traballando, eso sí que é importante. Calquera asunto que quieran tratar teñen que chamar ao teléfono do Concello, 981 84 3280, e este derivará a chamada pois a quen sexa, ao Departamento de Recadación, ao Departamento de Urbanismo, a Secretaría Xeral ou a Alcaldía. Os traballadores e traballadoras siguen traballando dende a súa casa e, polo tanto, están ao servizo da ciudadanía como sempre.